Hola meus, como estamos? Pois aquí pasa unha tormenta, bueno, chove moito, unha inundación que, bueno, chegaron os efectos ah, da tormenta tropical Debbie, que era furacán, pero cambiou a tormenta tropical. Pois leva chovendo dende onte a noite, toda a noite, ata hoxe de rachas e agora durante unhas horas sen parar. Entón, a situación é interesante, alucinante, abreante, non sei como describir. Bueno, para amosarlles as condicións, aquí podedes ver, non temos piscina normalmente, pero agora sí. Alpendre, agardo que non se afogue. Mirade, poder, non sei se podo acceder ou chegar a quinta da veciña, que está totalmente baixo auga. Poder, este é o peor dende sempre. Levamos, mirade eso, que hai un río, que levamos 28 anos nesta casa e nunca pasara antes unha tormenta así e condiciones así. Bueno, tentarei amosarlles o que está a pasar na quinta da veciña. Increíble. Bueno, aquí estamos. Que esta racha de lluvia, segundo o pronóstico, vai durar unha hora máis ou dúas. Non sei que vai, non sei que vai pasar despois de unha hora máis ou 2 horas máis de choiva. Bueno, teremos que construir unha arca.